Gracias, presidenta. Señorías, saúdo tamén aos sindicatos e aos representantes sindicais que nos están acompañando e vendo tamén en streaming. Ben, o BNG trae hoxe aquí unha moción para falar de xustiza. Por suposto que nos estamos de acordo con implantar unha administración de xustiza máis moderna e adaptada aos tempos, pero o que non compartimos son as formas. Diso falarei máis adiante. O que está claro é que vostedes hoxe, señores do BNG, veñen falar de xustiza e mentras isto ocorre, pois asistimos estupefactos a como ten que actuar a xustiza para frear as tramas que construiu o Partido Socialista e o goberno de Sánchez que, dende o BNG, apoian e sustentan. Porque non debemos esquecer que gobernan grazas ao independentismo galego, que lle di sí a Sánchez a cambio de nada para Galicia e a cambio de unha democracia absolutamente coxa, como estamos vendo no que está pasando nestes últimos días cun goberno de España acurralado completamente pola corrupción. E nada lles vale para facelos caer, señores do BNG. Xa sabemos cales son as liñas vermellas da señora Pontón. Cada día máis difuminadas e prácticamente non existen. Poucas deben quedarlle xa. Igual agora está salindo algún teletipo donde non sei se a vostedes lles vai a caer a cara de vergoña ou non, ou siguen mantendo o seu apoio a este goberno. E volvendo á iniciativa, vou a falar punto por punto o que vostedes piden nesta moción. Punto 1. Piden o incremento de competencias ou facultades en materia de planta judicial, así como a transferencia das competencias sobre o corpo de letrados e letradas da Administración de Xustiza. Señor Tavares, vostedes saben moi ben que as competencias en materia de planta judicial son as fixadas pola Lei Orgánica do Poder Judicial, lei estatal que o BNG apoiou. Vostedes apoiaron esa lei. Bueno, veñen hoxe aquí a decir que se cambie. Segundo, ampliación da planta judicial en aqueles partidos cuxo volumen de asuntos así o justifique. De nada sirve o incremento de funcionarios cando quen ten que resolver son os xuíces. O que faltan son xuíces, señorías. Porque o número de persoas que traballan na Administración de Xustiza é casi o dobre da media europea. Cada persoa por xuiz é case o dobre da Unión Europea. E non o di o Partido Popular, señor Tavares. Eu lle invítolle a que lea o último informe da Comisión Europea para a Eficacia da Xustiza. No punto 1C piden a revogación da comarcalización das seccións da violencia da muller dos tribunais de instancia de Ourense e Santiago de Compostela. Saben tamén que iso é unha competencia exclusiva do Ministerio de Xustiza. E tanto que din velar polas vítimas de violencia de xénero, exíxanlle tamén ao Ministerio de Interior que en vez de poñerlle escoltas a quen anda extorsionando nas cloacas do Partido Socialista, quen anda atentando contra o Estado de Dereito e lle poñen escoltas, e mentras en Galicia temos ao día que protexer a 360 víctimas de violencia de xénero con tan só 13 policías en exclusiva da unidade de policía adscrita. Esa é a súa hipocresía respecto á defensa das víctimas de violencia de xénero. Mire, aquí tamén se ven dúas posibilidades, non? A de estar con vostedes, con ese apoio a ese goberno que maltrata a Galicia e maltrata as vítimas cunha UPA absolutamente mermada, ou estar cas víctimas reais e pedir máis protección para elas e menos proteccións para a trama das cloacas do Partido Socialista. No punto 2 pide incrementar os cadros de persoal dos corpos de xestión. Repito, o incremento ten que ser de xuíces, señor Tavares. Xuíces, fiscais e letrados da Administración de Xustiza, porque son eses son os que fan falta. O que é necesario, sabe que? Que o Goberno de España e os seus socios, vostedes que forman parte dos socios do Goberno de España, pois creen esas 19 prazas de xuíces que nos teñen prometido. Por certo, saben vostedes onde están? Nós non. Nós non. Vostedes sí. Como vostedes todos os días están pactando e dicindo conseguido, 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 a ver cando consiguen eses 19 xuíces que fan falta para Galicia, señor Tavares. O que pasa é que o Ministerio está a outra cousa.
O Ministerio de Xustiza está a protexer ao seu goberno, ao seu presidente, á familia do presidente, aos ministros, á directora xeral da Guardia Civil, ao fiscal xeral do Estado e a todas as cloacas do Partido Socialista. Mire, a Consellería de Xustiza xa está a traballar no incremento das cuantías destinadas aos profesionais que prestan o servizo de asistencia xurídica gratuita. Sí. Piden vostedes un sistema de módulos por expediente para determinar as compensacións a percibir polo colexio polos custes necesarios para a infraestructura e funcionamento da quenda. Pero que, señoría, os custes por infraestructura que se pagan son os fixados no regulamento. Sí, claro, remítolle ao decreto no que se di claramente que os colexios percibirán a cuantía que resulte de aplicar o 8% ao custo económico xerado en cada período de liquidación polas actuacións profesionais. Demandan vostedes un estatuto dos profesionais que prestan o servizo público de asistencia xurídica, pero é que a Avogacía e a Procuradoría xa teñen o seu propio estatuto básico, señor Tabarés. E tamén hai unha lei orgánica de defensa, polo que entendemos que non cabe un estatuto básico propio. Permítame un paréntese para decir como funciona a xustiza en Galicia, porque para vostedes, os do non, pois todo vai mal, pois ben, xa veu a semana pasada aquí o director xeral de Xustiza e o propio conselleiro na súa interpelación xa lle dixo os datos. Non sei se vostede non os coitou ou non quere sabelo. Reducíronse os asuntos pendentes en trámite un 3,5%, grazas a que se incrementou un 4% a capacidade de resolución das unidades xudiciais. Galicia cumpre e o goberno impón. Galicia cumpre, señorías, cumpre cunha administración de xustiza eficaz. Pese aos atrancos do goberno que impón unha lei sen consenso, sen orzamento e de xeito totalmente precipitado. Un modus operandi que vostedes apoian en Madrid. Pero fíxense, sí que hai algo no que nós estamos de acordo, aínda que tamén asistimos estupefactos á súa petición. Sí, o último punto da moción. Piden respetar escrupulosamente a separación de poderes, absténdose de realizar calquera acción ou manifestación que excedendo o exercicio do dereito á liberdade de expresión ou a sana crítica van dirixidas a limitar ou condicionar a independencia judicial. Non se pode ser máis hipócrita, señoría. Vir aquí a reclamar a separación de poderes cando vostedes están amparando a un goberno que creou unhas cloacas para ir contra o Estado de Dereito, para ir contra xuíces, fiscais e profesionais do periodismo que denunciaran eso. Mire, voulle ler os titulares das últimas 24 horas. Leire tenía un borrador dunha lei de Bolaños para censurar noticias críticas y multar a medios. La UCOL intervino unha hoja con artículos del proyecto de ley para reformar el derecho de rectificación que pretende restringir el derecho a la información. Otro, las cloacas del PSOE también pusieron en el punto de mira al grupo de la UDEF que ahora investiga a Zapatero. La UCO haya libre... No, xa sei que a vostedes o da UCO non lles gusta, que parece que a UCO son ovnis. No, UCO. Haya libretas de Santos Cerdán con otras contra el juez Viezma, Badajoz, que Fiscalía apoye la recusación. La directora general de la Guardia Civil confeccionó un documento amenazando con sanciones a la UCO para frenar o intimidar las investigaciones que salpicaban al PSOE y al entorno de Sánchez. Otro, la UCO localiza en el ordenador de Cerdán un listado de los objetivos de Leire Díaz, que incluye al juez Marchena. O que xa é absolutamente fascinante é o novo xiro da defensa da corrupción, que é a confesión colectiva de delictos baixo amparo de que, como están prescritos, pois non pasa nada, somos delincuentes, pero enganamos o sistema. Ou como vostede acaba de decir, señor Tabarés, sí, acaba de decir, non me refiro aos defraudadores confesos. Vostede falou dos defraudadores confesos. Mire, se son confesos, é porque confesaron e, por tanto, hai un procedimento, entón non hai dilación. Creo que escolleu mal o seu exemplo, señor Tabarés, para falar de dilacións indebidas. Se o defraudador é confeso é porque está dentro do procedimento e, por tanto, non hai esa dilación. Mire, sabe que defraudadores son os que están agora no punto de mira? Ese que din que ten unhas ollas, que lle encontraron unhas ollas por un valor de 1.300.000 euros, eso sí, valor catastral, non valor de mercado, valor catastral. Pero por iso non pasa nada. Por iso non pasa nada. Hai que ir a polos xuíces. Todo isto é unha trama da ultradereita,
todo é unha confabulación da dereita, da ultradereita, de Vox, do fascismo, os suíces son fascistas, prevaricadores. Esa é o que oímos aquí todos os días cando suben a esta tribuna. Miren, señorías, está ben que se preocupen polo funcionamento da xustiza galega. Agora ben, o Goberno de España, que é o que ten competencias en todo eso que vostede veu a plantexar hoxe aquí, está ocupado noutras cousas, señor Tavares. Estaría ben que o Goberno de España, en vez de facer leis sin contar cas comunidades autónomas, sin poñer un peso, Galicia puso 10 millóns de euros no que vai dende que se aprobou esa lei. 10 millóns de euros. Canto puso o Ministerio? 0 euros, señoría. Ese é o compromiso duns, ese é o desleixo doutros. E vou rematar xa cunha frase dos chats dos móviles de Plus Ultra, celebrando o rescate. Viva la izquierda, carajo. Gracias, señora Prado.